A CEA Sáhara trae cada verán a España a centos de nenas e nenas procedentes do deserto africano. En colaboración con outras asociacións levan a cabo o programa Vacaciones en Paz, un proxecto de sensibilización política e social. Unha actividade máis que ten solidaridade galega co pobo saharaui, que consiste en traer os nenos e nenas saharauis a pasar o verán a Galicia. Polas altas temperaturas que hai nos campamentos, ahora mismo estaban a 58 grados, 58, 59 estos días, e nada, sacalos dali porque aquelo é como un inferno. O programa persigue unha serie de obxectivos para que os nenos e nenas se beneficien da súa estancia no noso país. Relacionarse con outros nenos, conocer unha cultura totalmente distinta, salir das temperaturas, e ter unha familia, porque ao fin e ao cabo estamos xa hermanados, nos con eles con nós, houve os campamentos todos os anos, xa hai un vínculo moi forte. En total son 330 os cativos e cativas que virán a Galicia, dos cales 10 pasarán o verán na comarca do Salnés. Con idades entre os 8 e os 12 anos, para eles é unha oportunidade de gozar do verán. Me gusta la fiesta, la piscina, la playa. Pues ahora estoy jugando con las niñas, después me voy a la casa de la abuela y voy a comer y después voy a echar una siesta y a la tarde voy a ir al mercado a comprar ropa. A jugar con Alejandra y Daniela y piscina y a playa. Os 2 meses de estancia en Galicia permiten a creación de vínculos moi próximos. A pesar de que en setembro volven ao seu país, o contacto continúa. Sí, totalmente. Normalmente casi todos teñen WhatsApp porque teñen unha compañía que é Laica Móvil que é moi barata para eles e compran unhas tarxetas que lle salen moi baratiñas, entonces casi todos teñen WhatsApp. Estou en contacto todos os días do ano coas miñas nenas, porque todos os días me falan, máis que se fora un veciño de aquí. Ao longo do verán coñecerán o país da man das súas novas familias. Tamén gozarán da compañía dos seus compañeiros de viaxe en diferentes eventos. O primeiro deles, a recepción do Concello de Vilagarcía nos vindeiros días.